grazas á organización por convidarme, pero sobre todo por crear un espazo como este de diálogo, de debate e de reflexión que, como dicía Manolo, estamos faltos de espazos como este e é o camiño para que nos poñamos de acordo para seguir facendo cousas, non? Eu asumo e asino cada unha das palabras que acaba de decir Manolo e aproveito, por tanto, xa para non repetir determinadas cuestións e centrarme un pouco máis na actividade na rede, na actividade e na identidade individual e colectiva na rede, que digamos que é a miña área de traballo e onde sei algunhas cousas. Entón, retomando o fío das palabras de Manolo, resaltaría que a situación de goberno actual non só reduce drásticamente o apoio á cultura galega, sino que obstaculiza incluso o seu desenvolvemento tamén no sentido de que nos obriga a dedicar moitísimo tempo ao activismo. Entón, se xa antes traballábamos en inferioridade de condicións, pois agora moito máis nese sentido. Entón, unha das primeiras cousas que debemos ter en conta, eu creo, é optimizar o uso do tempo, sin deixar de visibilizar todas as cousas que facemos, pero para poder centrarnos principalmente en construir. Creo que iso é un punto importante e que hoxe en día temos a man unhas cantas ferramentas que nos axudan nese sentido se as utilizamos con bon sentido, non? Porque se non construímos non hai cultura. Por moito que denunciemos, é preciso tamén construir e, sobre todo, construir. Entón, hoxe en día, afortunadamente, desde a insurxencia, temos as mesmas ferramentas que o poder. Pero, se non as usamos da mellor maneira, o poder aproveitará a súa capacidade para crear inercia, que é algo que está en situación de levar a cabo e que nos é moito máis difícil facer desde as minorías. Ainda así, eu creo que cos cambios, non diría cambio de paradigmas, sino cambios de paradigmas que estamos a vivir nunha época absolutamente revolucionaria en moitos sentidos, estamos ainda en tempo de sentar as bases da organización social da cultura galega do século XXI e algo que debemos tomarnos moi en serio. Entón, partindo da base de que todos somos ou podemos ser produtores e ao mesmo tempo usuarios, casi diría mellor que consumidores de contidos culturais, e de que unha boa parte de nós producimos contidos culturais tanto individual como colectivamente, pois eu creo que debemos ter unha serie de cousas en mente. Vou ser moi breve para logo, se queredes, podemos entrar en calquera destes puntos ou de calquera outro que se comente na mesa e podemos dialogar xa máis directamente. Entón, como produtores individuais de contidos, as ferramentas que temos a man son, por un lado, as redes sociais mainstream que se chaman pois como Facebook, Twitter e outras redes así maioritarias, que non son creadas por nós directamente, non parten de unha motivación de manifestación cultural galega, pero onde está moita xente. Entón, así como hai persoas que demonizan ou critican este tipo de redes até o punto de animar a non participación nelas, eu creo que son interesantes, porque aí estamos moitos, as modas tiran, influen e estamos moitos, e non só nos relacionamos coas persoas coas que máis temos en común, sino con outras que temos na nosa periferia social, digamos, non? Entón, para que creo eu que son interesantes estas redes como Facebook e Twitter? Pois, aparte dos contactos directos, persoais, que facemos hoxe en día no mesmo sentido en que até onte utilizábamos simplemente o teléfono ou as cartas, podemos crear conversa espontánea, circunstancial e moi áxil, sobre todo moi áxil. Son unha ferramenta moi útil para comunicarnos con axilidade, tomar decisións e facer anuncios. Por outro lado, son tamén un lugar moi interesante para compartir información e que esa información chegue a toda a comunidade, no sentido de compartir ligazóns, noticias, etc. Despois están os blogs, que pese a todas esas voces que teñen dito que os blogs están mortos, eu estou en franco desacordo en todos e cada un dos momentos en que se fixo tal afirmación. O blog é unha plataforma de publicación, de exposición de información
e teñen a vantaxe con respecto ás redes sociais mainstream e internacionais que o produtor ten sempre o control dos seus contidos, garda o seu almacenamento, aí o arquivo queda en posesión do produtor e a él se pode acudir para consultar, para non perder referencia da memoria. Despois, como produtores colectivos, pois mencionaría dúas ferramentas. Unha de novo van ser os blogs, porque un blog é casi o que un queira que sexa. As ferramentas hoxe en día permiten que con gran facilidade un blog poda ser un espazo individual, un espacio colectivo onde varias persoas editan, onde varias persoas comentan, etc. E por outro lado, están, por exemplo, os documentos compartidos pois que se poden elaborar a través de Google ou de outros servizos. Iso permite que a hora de redactar un documento entre varias persoas, que até onte, como quen di, había que facer unha ringleira de correos nun sentido ou noutro, consultar se che parece ben, se non, pois que hoxe en día se poden facer documentos colaborativos. Cando falo de documentos non falo só de texto, sino de texto, imaxe, vídeo, pode incluir absolutamente de todo, non? E que un grupo se poda organizar en cuestión de horas e poda sacar un documento feito entre todos en cuestión de horas. Un exemplo disto, ao que se lle deu bastante eco, foi o manifesto contra Sinde, hai xa bastantes meses, que escribiron, redactaron entre un grupo de persoas a través de Google Docs nun par de horas ou en 3 horas nunha tarde. Algo que até onte, como quen di, pois sería prácticamente imposible. Despois, temos que empezar a pensar, eu creo tamén, en termos de comunidade como produtores de aplicacións. Utilizamos habitualmente a maior parte do software en inglés, en portugués, cando temos a versión, en castelán. Hai unha serie de aplicacións en galego, hai unha comunidade potente, ben organizada, que fai traducción de software libre a galego, pero desde a empresa, desde as institucións preocupadas e implicadas na cultura, deberíamos estar pensando xa en desenvolver en galego, que eu creo que non temos dado grandes pasos nese sentido. E a hora diso, como persoas, como individuos, pois creo que é importante facer unha serie de escollas. Por un lado está o software libre e o software de pago, e as implicacións ou as consecuencias que ten unha opción e outra son distintas. Hoxe en día, as plataformas, a orientación do software é cara a plataformas móviles. Primeiro foron os teléfonos, estamos nun momento de cambio cara a teléfonos enriquecidos ou ordenadores que tamén poden utilizarse como teléfonos. Aí temos un sistema operativo que se chama Android, que se ben non é completamente libre, é o menos encadeado dos que existen, para o que ademais producir aplicacións é relativamente sinxelo, facelas en galego non ten ningún tipo de obstáculo e, ademais de que técnicamente sexa simple, non hai que pasar os filtros que hai que pasar noutros sistemas como Apple, que ao mellor nos gustan moito os aparellos, pero é un sistema absolutamente pechado e ni siquiera ten un custo de licenzas dentro do sistema, etc. Entón, eu creo que sería interesante promover, eu desde logo fago ao meu nivel individual e no meu contorno, a utilización de Android como unha postura con connotacións ideolóxicas para a nosa cultura, non? Despois, dentro da comunidade, como ferramentas de uso da comunidade en xeral, sí que é moi importante a opción do software libre, que, como digo, ten un desenvolvemento considerável en Galiza e en galego, e as ferramentas que temos ás nosas mans, que moitas delas, ou non diría todas porque se están facendo continuamente, pero temos moitas ferramentas nas nosas mans para poder facer moitas cousas e organizarnos para traballar con agilidade. Ferramentas para expresar opinións e para crear grupos de opinión e grupos que realmente teñan peso dentro da sociedade. Temos ferramentas para compartir recursos, para botarnos unha man, para prestarnos axuda.
Creo que moi interesantes os casos, por exemplo, de Galegolab, esta plataforma onde se pode solicitar axuda e colaboración para levar proxectos galegos adiante, ou, por exemplo, Vigotroca, un lugar de troco de obxectos en sentido amplo. Son interesantes as ferramentas e imprescindíveis para compartir coñecemento en xeral e tamén para crear comunidade. Eu creo que vivimos no momento en que vivimos e sexamos os que sexamos en cada momento, desde logo agora mesmo é crucial a organización. Temos as ferramentas nas mans, a cuestión é obrar con axilidade e traballar en común. Moitas grazas.